Como están, señores? Moi boas noites. Benvidos unha temporada máis e con esta xa facemos 6 a nosa entrevista en profundidade que lle ofreceremos cada semana dedicada a unha personaxe da nosa cidade. Con ganas de volver a compartir con vostedes a súa traxectoria vital, as súas ideas e mesmo os soños dos nosos convidados, comezamos con quen consideramos un estreo de luxo. O noso home desta noite traspasa as nosas fronteiras, falamos dun galego universal. Nesta casa, a Casa da Tumbona, na Rúa das Hortas, nacía o que chegaría a ser un dos máis importantes galeguistas do último século. Hoxe, a súa residencia é a sede do IGI, o Instituto Galego de Información, que simboliza parte da súa obra. Con estas pistas, máis de un xa saberá de quen estamos a falar. Supoñemos. Moi boas noites, don Isaac Díaz Pardo. Moi boas noites. Estamos encantados de abrir a temporada con vostede. Eu encantado de estar frente a usted. O da Casa da Tumbona pode que non sexa relevante na súa biografía, pero algo que vostede lle gusta contar, que tiña esa casa da Rúa das Hortas que non tiveran as outras? Bueno, primeiro que ademais que nacín eu nela, non? E que era unha casa de mala fama, claro, era Tumbona, era no argot das prostitución, era a madame que as acostaba, que as iniciaba na profesión, claro. Entonces, para min, eso é un título estupendo, é un título magnífico, non? E logo, despois, ali, aparte de que eu nacín ali, pois, se formou un movimento galeguista importante, porque meu pai viña en ese momento, era un membro destacado das Irmandades da Fala, e viña como representante tamén das Irmandades da Fala aquí a Santiago. Eso foi o que dou lugar ali, na Casa da Tumbona pasaron moita xente, Otero Pedrallo, Castelao, en fin, todos os que compoñían o movimento galeguista, non? Entonces, sí, eso ten un bon recordo, precisamente desa importancia dos personaxes históricos que pasaron por ali, da historia que tal, foi o que o rector da universidade tuvo interés en mercar esa casa. Esa casa debía de pertenecer a min, pero mercou el, claro. Ser en barro, é o que vive neste momento nesa casa. E aquel neno, Isaac, chamabanlle Isaac ou chamabanlle de algún outro xeito cando era neno? A min, bueno, me chamaba, por exemplo, o maestro que tuve eu, Teixeiro, e amigos me chamaban Caco. O Caco? Pero o Caco lle chamaban os pequenos sempre, os Cacos. Aquel rapaciño do que estamos vendo imaxes neste momento, cando foi consciente da relevancia que tiña seu pai e os colegas de seu pai? Cando soubo vostede que significou o galeguismo, que significaba aquela palabra? O galeguismo, claro, empezaba en ese momento. Empezaba porque acababan de as asambleas nacionalistas acababan de ser sustituídas en ese momento polo galeguismo, non? Castelao pensou que mellor que chamar de asambleas nacionalistas o que se estaba desenvolvendo, que a palabra galeguista unía máis a todos. Tiña razón, claro. Pero cando vostede era neno non era consciente do que se cocía ali, evidentemente. Por suposto, non? Por suposto, o que dicía, eu convivín moito con meu pai, traballei no taller con ele constantemente, incluso cando se fixo os carteles de autonomía, pois ese último cartel que fixo meu pai no ano 36, que non pudo chegar a propagarse o cartel, porque non o deixaron xa, porque está logo a guerra en ese... Porque non o deixaron seguir vivindo. Ese debeu ser, sen dúbida, un dos paus máis duros que lle deparou a vida, non? Bueno, eso foi... quedamos sin nada. É dicir, eso o perdimos todo. Eu xa non pude seguir estudiando, xa tuve que esconderme.
Bueno, sí, foi moi difícil, sí. Vostede escondeuse na casa dun tío, non? Dun tío Sí, Indalecio. o tío Indalecio, sí, eso veume a buscar. Veo a buscar porque a familia miña sempre fora moi devota do bisturí de don José Puente Castro, ciruxano, moi importante de aquí de Santiago, e estaba moi ligada con toda a mi familia, e chamou a estes tíos meus ir a buscar a Isá, Santiago, e leválo, porque hai malas noticias para él. Se estaba ben informado, incluso porque tiña un fillo que era falancista, ainda que él non o era, o don José, non? E así foi. Eu me tuvo medio ano cerrado ali nunha casa da Plaza de Pontevedra, no número 23. Hai cousas que non se olvidan nunca. Con cantos anos? Que idade tiña vostede? Eu tiña 16 anos. Recorda aquel medo, aquel tipo de medo, que supoño eu que será un tipo de medo diferente aos que podemos coñecer agora para outras cousas? Como non se vai a recordar, aquel foi un momento moi tremendo, porque cando eu tuve que salir de Santiago, medio disfrazado, cunha boina, era en verán, abrigado así e tal, pois o Castromil, que fomos para a Coruña, tuvo que pararse 6 veces no camiño porque estaban mortos ali entre a cuneta e máis así no medio, porque en que se dice que os mataban na cuneta, o certo é que os expoñían, os cadáveres, os expoñían ali para que a xente se aterrorizada. Era un terror aquelo tremendo. Esas cousas non se olvidan, claro, nunca, non. Digo eu que debe haber máis de un tipo de medo, non? Neste momento da súa vida, con tantos anos vividos xa, disfrutados e con tanta obra feita, tenlle medo a algunha cousa? Non. Non, eu espero as cousas así que veñan como veñen e non... Bueno, e as cousas non sempre veñen do dereito, agora acabamos de ver como acaban de apartalo dos consellos de administración do Castro, de Sargadelos, dúas empresas que son vostede mesmo, non? Que puso aí... Sí, bueno, eso foi unha trampa dun administrador, non? O administrador que tiñamos, concretamente, hai que dicir o nome del, Santiago Sineiro, pois empezou a facer maniobras, tiñamos confianza en él, se lle dou a súa participación, formaba parte, pero con unha serie de ambiciós, tal, pois foi cambiando unhas cousas, claro que todo eso vai a salir e posiblemente ele vai a ser condenado, vai ter responsabilidades non solamente mercantiles, sino que vai ter responsabilidades posiblemente penales, non? E todo eso se acabará, terminará acabándose como se teñen que acabar cando se fan trampas así, pois lógicamente teñamos que defendernos, comprende? Que lle separaran de eso que vostede creou e ademais de decepcionante, indignante. Está máis indignado que decepcionado? Como se sinte? Bueno, mire, sempre que hai nas empresas sempre hai egoísmos, comprende? Se a esta empresa, no momento en que empezou os Sargadelos a ter éxito, pois unhos capitalistas, unhos socios capitalistas, porque estes outros que fixeron isto non son capitalistas, eran simplemente que se les había regalado unhas participacións, non? Por deslealtad fixeron eso. Pero xa cando no ano 71, 72 se confirma que Sargadelos vai para diante, pois unhos socios capitalistas montan un pleito que dura 10 anos para que se quedar cas cousas. Isto son cousas así, non conseguiron tampouco nada, porque tamén hai forma de defenderse, claro, hai forma de defenderse. O certo é que lle chega nun momento da súa vida que agora tiña que estar recollendo os froitos, non?
Bueno, iso estaba deixando as cousas entre os fillos e outra xente, non? Entre outra xente se viña formando cousas, pero claro, os egoísmos son así, comprende? Diría que é unha das peores cousas que lle pasou na vida tamén. Bueno, non, o peor foi o do ano 36. Por suposto, por suposto. Por suposto. Bueno, isto é unha repetición máis leve que aquela, outra cosa, porque ademais son moitas cousas, porque o seminario de Sargadelos que é o que provee a Sargadelos de técnica e de diseños e toda esa cosa, aí non poden meterse, porque non, o laboratorio de formas tampouco, o seminario, o Museo Carlos Maside tampouco, en fin, que hai unha serie de cousas que non poden meterse, non? E logo despois, non? Todo iso verdadeiramente é un disparate feito por uns ignorantes, non? Bueno, como non hai mal que por ben non veña, pero por aquilo de ser positivos, don Isaac, hai que ver a cantidade de mostras de solidaridade que tivo vostede nestes últimos meses. Eu non sei se non será a persoa máis homenaxeada que coñecemos todos en vida, falo, Moitas gracias, pero sí, eu non pidín nunca nada a nadie, pero foi moi positivo eso que apoyen, porque non son eu, solamente eu, é que está Seoane detrás, está verdadeiramente todos os exilados que verdadeiramente que apoyaron isto, comprende, los que estaban en América, está Blanco Amor, está Dieste, está Lorenzo Varela, está Núñez Búa, está, en fin, unha serie de xentes que fixeron unha idea que logo Seoane e máis eu recollimos para formar o laboratorio de formas, que é o que creou Sargadelos, Xordo Castro, o Museo Carlos Maside, o Instituto Galego de Información, o seminario, en fin. No Instituto Galego de Información, donde vostede de cando en vez incluso ten ali a residencia, estamos vendo como traballa a diario. Como é un día de Isaac Díaz Pardo? Sabemos que ten unha xenda complicada, non se pensen vostedes que quedar con don Isaac é tan fácil. Bueno, é moi difícil, un día, eu que sei, ao mellor teño que salir para o Castro, teño que salir para Sargadelos, non podo dicir que os días sean así, se fai o que se pode, non chegan a nada os días para o moito que hai que facer. Falaba vostede de América, estivo 13 anos en América, en concreto ali quedou unha fábrica na Madalena, na Argentina. Como xurdiu a idea, como se lle ocurriu recuperar Sargadelos a vostede aquí, antes daquela experiencia americana? Bueno, vamos a ver, eu xa tiña relación con Seoane desde antes da guerra. Desde antes da guerra xa nos conocíamos. E daquel era 10 anos maior que a min. De todos modos, ele iba polo taller de meu pai, entonces había estaba establecido xa un conocimento, e a través de cartas e de amigos, pois falouse de que a posibilidade de recuperar Sargadelos. Entonces, no Castro fíxose unha especie de laboratorio, fábrica, para recuperar, para estudiar as cousas, e ao mesmo tempo ensayar as terras de Sargadelos a ver se eran aptas para facer unha cerámica de alta calidad, tal e cual. Eso foi unha cousa que dou bon resultado e que incluso inmediatamente se tuvo éxito as primeiras probas que se fixeron e dou lugar a que se creara unha fábrica no Castro. O da experiencia americana de exportar a fábrica, eso nin siquiera foi buscado, non? Foi algo que lles viu, que yo demandaron, non? Claro, sí. Bueno, esta é a cousa, e logo cando eu estaba en contacto xa con estas cousas, incluso estaba colaborando antes do ano 55, que foi cando eu me fun a Buenos Aires, xa estaba colaborando na revista esta de Galicia Emigrante con Seoane e tal. Bueno, entonces eu tiña interés